Despois dun longo proceso retrasado pola presenza de elementos patrimoniais que obrigaron a modificar o trazado, xa é unha realidade a vía que conecta as dúas fases do polígono de Espiñeira. A conselleira de Medio Ambiente supervisaba esta mañá en Boiro o resultado dos traballos, acompañada por numerosos empresarios que amosaron a súa satisfacción ante esta actuación tan necesaria. Supervisar as obras que se levaron a cabo nos últimos meses, esta era unha demanda de todos, pero sobre todo os empresarios, xa que durante moitos anos esta zona non foi urbanizada por distintos motivos, entre eles arqueolóxicos, buscouse unha solución e, este é o resultado. Ao longo desta semana o Concello recibirá as obras e xa poderán transitar e polo tanto, evitarlles problemas que tiñan de conexión entre un ámbito e outro. Tanto empresarios como responsables municipais aproveitaron a presenza da conselleira para trasladarlle a necesidade de crear máis chan industrial no municipio, proxecto no que o Concello leva xa varios anos traballando. Boiro é un pobo puxante que neste momento ten a eiva de que carece de terreno industrial para poder sacar adiante as demandas que teñen os empresarios e as necesidades que teñen de dotalos de novo chan industrial e por iso o Concello leva xa un par de anos traballando en ese proxecto, ten adiantado xa cales son as zonas máis convintes para levar a cabo ese proxecto e, collo o guante da invitación que nos fai a conselleira para ir da man, presentarlo e intentar en este ano 24, intentar que eso sexa unha realidade o máis rápido posible. Ánxeles Vázquez explicou que a recente revisión do Plan Sectorial de Áreas Empresariais de Galicia permitirá axilizar os trámites para a creación de máis solo empresarial, non só en Boiro, senón en todos os concellos galegos.